Nada, moitas gracias, Ana, por esta presentación tan amable. Moitas grazas polo convite que fago extensivo a todos os membros da Aula Castelao, a que, bueno, pois, quero parabenizar o seu traballo continuo e constante por dar saída á Semana Galega de Filosofía, que, bueno, para os filósofos e filósofas galegos é moi importante. Eu falaba un pouco con Ana do que significaba incluso cando éramos estudantes e viñamos moitas veces con moita ilusión aquí a ver a quen puidese falar. E nada, bueno, ademais, como acaba de comentar Ana, eu son profesor da Universidade de Vigo, pero en realidade eu xogo na casa porque traballo aquí na Facultade de Ciencias da Educación, así que, bueno, pois un dobre prazer poder ter a posibilidade de falar aquí en Pontevedra e no contexto da Semana Galega de Filosofía. Ben, eu no ano 2019 publiquei Vir a menos, crítica da razón nihilista, que é un libro no que tentaba afastar a noción de nihilismo das súas interpretacións convencionais para explorar unha lectura alternativa a estas. Como sabemos, habitualmente o nihilismo enténdese ben como unha visión pesimista da realidade, non? Baseada na futilidade da existencia, ben como un relativismo extremo que abre a porta ao dominio do máis forte. É verdade que en gran medida estas interpretacións responden a varias características da sociedade contemporánea, como a perda de valores compartidos e dun horizonte de sentido que funcione como referencia moral, alén da satisfacción dos intereses particulares ou da lóxica da acumulación económica. Por certo, que esta situación eu creo que pode explicarse, polo menos en parte, pola marxinación progresiva das humanidades, da filosofía, no mundo actual e no contexto educativo en particular, dominado, como xa advertiran moitos pensadores, entre eles os teóricos da Escola de Frankfurt, pola racionalidade instrumental, tecnocientífica e economicista. Porén, o meu interese neste libro non era reiterar esta diagnose, senón complementala, tomando conciencia das implicacións da expansión da lóxica neoliberal que impón unha concepción hiperinflada do individuo e sacraliza o crecemento económico como motor social e medida última do éxito, da felicidade e do benestar. Lóxica que se converteu nun criterio normativo que afecta a múltiples ámbitos. Así, determina, por exemplo, que o coñecemento e a ciencia sexan valorados en función da súa rendibilidade, define o progreso civilizatorio en termos do crecemento do Produto Interior Bruto e condiciona o comportamento das persoas, obrigándonos a automellorarnos para competir no mercado laboral e optimizar a nosa productividade, chegando a un estadio moi próximo a do autoexplotación que explican tamén varios filósofos contemporáneos, bueno, pois como Mauricio Lazarato ou mesmo Byung-Chul Han. Neste contexto, o éxito social semella quedar reducido á capacidade de consumo, converténdose na nova medida do valor existencial. Na actualidade, a miña perspectiva segue a ser nihilista, mais non neste senso máis habitual do termo, senón na medida en que tal significante penso é o que mellor representa o talante crítico que se opón precisamente ao pensamento dos fundamentos, das esencias permanentes e das verdades absolutas e que ten como correlato ese suxeito ultracompetitivo e inflado do que falaba. Neste sentido, a ontoloxía nihilista que pretendo propoñer insírese no contexto dun pensamento post-fundacionalista, do an-argé, do dinamismo e da diferenza, en oposición a calquera intento de establecer unha orde metafísica inmutable como a que impón o modo de produción dominante. Non obstante, o se non vou tanto formular unha ontoloxía da diferenza, como xa elaborada en Vir a menos, senón vou tentar ampliar esta perspectiva cara a unha ontoloxía asencial e relacional. Isto explícase porque esta posición permite considerar con seriedade a crise ecolóxica no marco da nosa relación co mundo.
Ben, como sabemos, a humanidade, ou polo menos aquela que mantén algo de racionalidade e sensatez, afronta con preocupación o desgaste ao que estamos a someter o planeta. Desde a Revolución Industrial, a intervención humana intensificouse perigosamente, generalizando prácticas contaminantes e alterando as condicións de vida que sostiveron durante séculos a vida na Terra. Gran parte da gravidade desta crise compre atribuirlla ao modo de produción hexemónico cuxo funcionamento se basea nun crecemento económico constante medido en termos estritamente cuantitativos. Este modelo extractivista, alimentado polo ciclo produción-consumo, impulsou un sistema económico dependente da explotación dos recursos digitais, naturais, incluindo novos nichos de obtención de plusvalía, como o capitalismo digital que perpetúa esta lógica extractiva. Ben, malia a relevancia dos diagnósticos críticos elaborados por correntes como o ecofeminismo, o ecosocialismo ou o decrecentismo, estas perspectivas adoitan centrarse en aspectos socioeconómicos sen afondar abondo, polo menos este é o meu parecer, nas bases ontolóxicas que os sustentan. Non obstante, creo que a ontoloxía xoga un papel fundamental, xa que toda ideoloxía, escala de valores e criterio de conducta se fundamenta, en última instancia, nunha determinada concepción da realidade. Polo tanto, creo que para repensar os fundamentos da nosa relación co mundo e formular unha filosofía ecoloxista coherente, compre abordar a ontoloxía como disciplina central, pois só dende ela é posible artellar unha epistemoloxía, unha estética e unha filosofía práctica que transformen verdadeiramente a nosa forma de habitar o mundo. É dende esta perspectiva que propoño unha ontoloxía nihilista que supera os esquemas metafísicos tradicionais, baseados nas categorías de presenza, individualidade e xerarquía, así como varios dos principios sobre os que se sostén o humanismo moderno hexemónico, polo que, en certa medida, esta ontoloxía que proporei é tamén poshumanista. Fronte a estas nocións, defendo unha concepción da realidade debilitada, nihilizada, na que categorías como alteridade, axencia distribuída, interdependencia, finitude e vulnerabilidade, que citaba tamén Ana na súa introdución, ocupan unha posición central. A ontoloxía nihilista que propoño non implica, entón, unha negación absoluta da realidade, nin unha deriva cara á apatía ou a desilusión existencial, senón unha reconsideración dos seus principios. Para isto, creo que é necesario introducir unha pinga de nada ou de baleiro no núcleo existencial das cousas, de modo que se comprendan as entidades como axentes en relación e en mutua dependencia suxeitas a procesos constantes de transformación e creación colectiva. Deste xeito, agardo, vai cobrar sentido a ontoloxía nihilista da entoación a que alude o título. Dende esta perspectiva, e como desenvolverei, ser implica actuar. Ser supón estar formado por. Ser quere dicir estar con. Ser quere dicir estar entre, sempre con outros, entre outros, formado por outros. Neste contexto, as entidades pasarán a definirse non polo que son, por como se presentan, senón pola súa capacidade de facer, de convivir, de conformar e de establecer lazos e resoancias unhas cas outras. O que pretendo, entón, é sentar as bases dunha ontoecoloxía que recoñeza a codependencia entre as entidades e os seus efectos na configuración do mundo, pois desta maneira se permitirá articular unha ética da responsabilidade e unha cosmopolítica que convidan a repensar a relación humana co mundo habitado por humanos e non humanos en termos de coidado, reciprocidade e non violencia, ata onde sexa posible, o cal supón unha modificación dos nosos valores e prioridades e que nos debe conducir alén da lóxica extractiva, hiperproductivista e consumista propias do modo de produción hexemónico. En definitiva, neste relatorio propoño unha ontoecoloxía nihilista, relacional e co-creativa na que ser significa entoar coa alteridade. Ben, a ontoloxía da entoación
insírese dentro das ontoloxías relacionais, que sosteñen que ningunha entidade pode comprenderse de maneira illada ou independente, senón sempre en contacto con outras. O seu primeiro principio fundamental, un fundamento que está desfondado, é ser con, de modo que entende que a existencia nunca é solitaria, senón que implica unha vinculación esencial coa alteridade, co fora de sí. Agora ben, a diferenza doutras ontoloxías relacionais máis clásicas, humanistas, a ontoloxía da entoación non restrinxe esta interdependencia ao ámbito humano. Pola contra, estende a todas as entidades que conforman a realidade, recoñecendo que tamén as non humanas son constitutivamente relacionais. Esta perspectiva defende, entón, que cada ser está tecido nunha rede de interconexións que o configuran tanto interna como externamente nun proceso continuo de transformación e coparticipación. Ben, desde o punto de vista da súa estrutura interior, as entidades non son nin poden considerarse comunidades íntegras e separadas das demais. E por iso non son ni poden ser consideradas como individuos, polo menos no sentido tradicional do termo, senón que máis ben se entende que as entidades están fracturadas e divididas ao ser compostos ou ensamblaxes formadas doutras ou atravesadas por outras. De aí que se sosteña que ser significa, comentaba antes, estar participado de ou conformado de unha idea que reiterarei, é neste conformar onde se produce unha entoación, un axuste ou arranxo entre distintos elementos que as vinculan. Como sinala Timothy Morton, un dos principais referentes teóricos desta concepción que manteño, hai entidades que están integradas noutras ou que forman parte doutras. Isto, como veremos, non é algo que sexa só propio dos seres vivos, senón que tamén o é das entidades inorgánicas, materiais, que a pesar de que non están vivas, tamén volen, se axitan e conectan unhas con outras, alterando con isto aquilo que son. Neste punto, a proposta da física e filósofa norteamericana Karen Baraz axúdanos a entender mellor como as entidades inorgánicas emerxen a través das súas relacións e accións mutuas. Inspirándose no físico danés Niels Bohr, Baraz sostén que a realidade non está formada por obxetos fixos e independentes, senón por fenómenos, é dicir, por configuracións dinámicas que xorden a través do que ela chama interaccións axenciais. De feito, esta noción é clave para entender a súa proposta. A diferenza das interaccións, que implican que os elementos xa existen antes de relacionarse, as interaccións refírense a procesos no que as entidades non preexisten as súas conexións, senón que se xeran a través delas. Esta idea podemos pensala a partir de imaginar dúas ondas no mar que ao atoparse non só se afectan mutuamente, senón que crean algo novo, definindo a súa propia forma no proceso. Isto fai que entenda a materia non como unha sustancia estable e fixa, senón como un proceso en continuo cambio, sometido a movementos constantes de materialización. A realidade, segundo Baraz, non está feita de cousas en sí mesmas, senón de cousas en os fenómenos, xa que cada entidade é o resultado dinámico dunha sucesión de eventos en transformación constante. Dende esta perspectiva, a realidade non está predeterminada, senón que se vai configurando en cada momento, precisamente a través das relacións que se establecen. Mesmo os obxetos aparentemente inertes participan neste proceso, xa que están sempre influíndose uns a outros. Así, a entoación pode entenderse como ese axuste constante entre elementos que nunca están pechados sobre sí mesmos, senón que se entrelazan nun fluxo de metamorfoses compartido. Con todo, a idea de que as entidades están intrínsecamente entrelazadas, constituíndose unhas a outras, ilústrase dun modo particularmente exemplar no ámbito da bioloxía. En concreto, a partires da teoría endosembiótica seriada proposta pola bióloga tamén norteamericana Lynn Margulis, a cal mostra de maneira paradigmática como as entidades están conectadas, formando parte unhas doutras, nun proceso de coevolución e nos diríamos de entoación mutua. Segundo Margulis, as células complexas
formáronse a partires da colaboración entre células máis simples, ao establecer vínculos simbióticos duradeiros entre elas. Esta teoría supuxo unha revolución na bioloxía na medida en que evidencia que a evolución non só ocorre por competición, como suxire o darwinismo máis clásico, senón tamén por procesos de cooperación simbióticos. Aínda que outros autores, como Rossi Braidotti e o xa mentado Tim Morton, asumen a teoría endosimbiótica afirmando que os organismos biolóxicos son simbiontes, é dicir, entidades compostas que se orixinan e se desenvolven a partir de asociacións moitas veces sofisticadas e difíciles de concretar entre diversas entidades, é Donna Haraway quen a incorpora como un núcleo fundamental da súa proposta ontobiolóxica. Haraway utiliza a noción de simpóiese para referirse á composición colectiva da vida, sinalando que esta emerxe a partir dunha acción co-creadora. A simpóiese, entendida como creación colectiva, expresa que a vida non emerxe de maneira illada, senón da conexión entre distintas entidades. Dende a súa perspectiva, os seres vivos non son seres separados e autónomos, senón composicións formados a partires dos nexos entre diferentes formas de existencia. Así, as entidades interpenétranse, rodéanse en bucles e atravésanse mutuamente. Un caso claro da simpóiese a que estou aludindo é a dos corais, que non son organismos illados, senón que hai que entendelos como holobiontes, formados pola asociación simbiótica entre pólipos e microalgas, as zooxantelas, que viven no seu interior. As zooxantelas proporcionan aos corais os nutrientes necesarios para o seu crecemento a través da fotosíntese, mentres que os pólipos lle ofrecen protección e acceso á luz solar. Esta relación non só permite a supervivencia do arrecife, senón que tamén condiciona a súa forma, cor e resistencia aos cambios ambientais. A identidade e as propiedades do coral non dependen, entón, exclusivamente da súa xenética, nin dependen das súas características específicas e individuais, senón da interdependencia con outros organismos que o conforman e constitúen. Con todo, esta dimensión relacional interna complementase coas conexións externas que ligan unhas entidades a outras e configuran o tecido ontolóxico máis amplo da realidade. En segundo lugar, a ontoloxía nihilista da entoación propón unha visión da realidade como un tecido de conexións complexas e dinámicas. Dende esta perspectiva, as entidades non son comprendidas, outra vez, como unidades pechadas en sí mesmas, senón como compostos, como acabamos de dicir, internamente formados por outras entidades, pero ao mesmo tempo interconectados externamente a través dunha rede de relacións dinámicas as que chamamos exorrelacións. As exorrelacións aluden entón aos vínculos externos que permiten que as entidades agora sí interactúen e se transformen mutuamente, dando lugar a patróns relacionais en constante evolución. Estas conexións non son estáticas nin predeterminadas, senón que pola contra se manteñen nun equilibrio inestable que reflicte a apertura e a mutabilidade da realidade. Neste sentido, entendemos que as entidades están conectadas de modo que as súas propiedades dependen dos nexos que as vinculan. A relevancia ontolóxica das exorrelacións pode comprenderse á luz da teoría de actor-rede de Bruno Latour, quen propón estudar a realidade a partires de redes cambiantes de interaccións entre entidades. Estas redes non son estruturas ríxidas, senón que se reconfiguran continuamente a través de axustes e interaccións mutuas. Timothy Morton recolle esta idea e amplía co concepto de malla ou trama, traducción do termo mesh, que é o que emplea orixinalmente, a cal describe os vínculos ineludibles que interconectan a todas as entidades. A diferenza de Latour, que emprega a rede como unha categoría epistemolóxica, Morton concibe a malla como unha dimensión fundamental da realidade, a cal se define por ser unha estrutura aberta, heteroxénea e en continua expansión composta por conexións infinitas e diferenzas infinitesimais. Agora ben, importa aclarar algo. Esta interconexión universal non debe levarnos a pensar que estamos a defender unha sorte de holismo ao xeito tradicional, como aquel que propoñan certos autores estruturalistas. Porque para o estruturalismo a realidade era unha totalidade ordenada, onde cada parte tiña unha función definida e un lugar determinado dentro do conxunto.
E esa orde, supostamente, era a que aseguraba a estabilidade do sistema. Fronte a isto, a ontoloxía da entoación ofrece unha alternativa moi distinta. Aquí a realidade non se entende como unha totalidade pechada e ben organizada, senón como unha rede fluida, aberta e inconmensurable. Un tecido en movimento, no que non hai centros permanentes nin periferias fixas. E isto ten unha consecuencia fundamental, que cada entidade, dentro desta rede, posúe unha importancia propia, que non depende da función que desempeña dentro dun todo predeterminado. A clave está, pois, no tecido das sexorrelacións, ese espazo de interconexións, esa interobxectividade que é o que nos permite comprender a estrutura ontolóxica das entidades. Estar no medio, non é só manter relacións de codependencia, é algo máis profundo. É, como di Rossi Braidotti, vivir nun proceso continuo de afectación mutua. E iso significa que as propiedades dunha entidade, as súas características e a súa maneira de actuar, dependen dos vínculos que establece con outras, das forzas que a afectan e dos contactos que a transforman. En outras palabras, as entidades non existen simplemente dentro dun tecido relacional, son constituídas por ese tecido. A súa identidade, o seu comportamento, a súa forma de ser, non son anteriores ás relacións, senón que xorden dentro desas mesmas relacións. Poñamos un exemplo, unha planta. Unha planta non é simplemente un organismo autónomo con propiedades fixas. Ao contrario, todo nelas depende do entorno, da cantidade de luz solar que recibe, da composición do chan, da presenza ou ausencia de microorganismos, da competencia ou cooperación con outras plantas. Todos estes factores influencian o seu crecemento, a súa saúde, a súa capacidade reproductiva. Así que o que a planta é e como actúa non depende só dalgo que leve dentro, senón do conxunto de relacións que mantén co medio. E se entendemos isto, podemos ver tamén que na rede dinámica de interaccións as nocións de identidade e alteridade, o que un é e o que é outro, entrelázanse de maneira moi complexa e non sempre é doado distinguilas. De feito, dado que existir implica cohabitar, é dicir, vivir con, xunto a, non podemos seguir pensando que as entidades teñen unha esencia fixa ou autosuficiente. Ao contrario, ningunha entidade é idéntica a sí mesma porque o que é, repito, depende das relacións que a atravesan. Isto é, se cadra, un dos puntos máis importantes da miña proposta. A idea de que as entidades non só están conectadas ao seu entorno, senón que son configuradas por esas conexións. Por iso falamos dunha insuficiencia ontolóxica, dunha especie de nihilismo ontolóxico, ou dito de outra forma, dunha precariedade constitutiva do ser. Porque ser algo, ser alguén, nunca está garantido de antemán, porque o que somos depende sempre dos vínculos que nos sosteñen. O terceiro elemento fundamental, terceiro e último elemento fundamental da ontoloxía da entoación, sostén que cada entidade, sexa orgánica ou inorgánica, posee unha capacidade intrínseca para actuar e modificar a realidade. A realidade, polo tanto, deixa de ser entendida como un espazo estático ou inerte e pasa a concibirse como un proceso continuo, dinámico e sempre en movimento. Un proceso que se alimenta do fervedoiro de accións e relacións que se establecen entre as entidades e que a través das interaccións das que falaba van configurando o mundo no que habitamos. Neste contexto, cada entidade non se limita a responder ao medio que a rodea, senón que tamén contribúe activamente á súa constitución e transformación. Esta idea ten moito que ver coa hipótese Gaia de James Lovelock, formulada, por certo, en colaboración coa xa mentada Lynn Margulis, que foi rexeitada, a hipótese Gaia, nos seus inicios por algúns sectores científicos, acabou por ter unha fonda influencia nas ciencias ambientais actuais. Lovelock propoñía que o planeta non é un simple soporte de vida, nin un fondo neutro sobre o que a vida se desenvolve, senón un sistema aberto, complexo e autorregulado. A proposta de Lovelock é clara. Os ecosistemas non son escenarios estáticos onde os seres vivos simplemente existen. Son máis ben estructuras dinámicas en permanente transformación resultado das interaccións constantes entre organismos e entre estes e o medio no que viven. Isto implica un cambio de perspectiva importante.
Os seres vivos non ocupan un espazo predefinido e independente deles, como se pensaba nas visións máis clásicas, senón que son axentes activos na creación dese espazo. Responden ao medio, sí, ou respondemos ao medio, sí, pero tamén o transforman, tamén o transformamos, o reconfiguramos e mesmo o sostemos. Neste proceso de co-creación, os seres vivos contribúen decisivamente ao equilibrio medioambiental que lles permite seguir existindo e evolucionando. Así pois, o que se redefine aquí é a relación entre organismos e o seu contorno. Ambos son, ao mesmo tempo, produto e produtores dun mundo interconectado. É neste marco onde se inscribe a proposta da ontoloxía da entoación. Influenciada pola metáfora de Gaia, a teoría que estou a defender entende a realidade como unha rede de procesos interdependentes na que a clásica dicotomía entre organismos e contorno esvaece. A realidade xa non pode ser concibida conforme ao modelo mecanicista, como unha máquina suxeita a leis fixas e predecibles, senón como un sistema cibernético de retroalimentación. Un modelo no que as entidades viven, actúan e se transforman continuamente de forma creativa e dinámica en relación con outras entidades e co seu medio. Neste sentido, estes pensadores que aludín anteriormente, Bruno Latour, Donna Haraway, Timothy Morton ou Karen Baraz, coinciden en entender que a xencia, é dicir, a capacidade de actuar, non é exclusiva dos seres humanos, nin sequera dos seres vivos, senón que se estende tamén ás entidades non humanas e inorgánicas. Neste sentido, a ontoloxía da entoación, e de acordo de novo a Latour, pensa nas entidades como axentes ou actantes, xa que a súa existencia non está separada da súa capacidade de actuar. Deste xeito, as accións das entidades modifican o seu propio ser, pero tamén inciden dun xeito decisivo no seu entorno. Así, todo o que existe participa activamente na creación da realidade. A xencia non pode ser considerada, polo tanto, un privilexio exclusivo dos humanos, senón unha característica común a todas as entidades. Isto lévanos a imaginar un mundo como un espazo dinámico onde cada ser, humano ou non, contribúe á creación de realidades múltiples, cambiantes e sempre híbridas. Unha das consecuencias máis relevantes desta proposta é a disolución do dualismo tradicional entre natureza e cultura, tal como tamén defenden tanto Latour como Haraway. Se a natureza xa non se entende, xa non pode entenderse como un espazo estático, preexistente ou independente dos seres humanos e do resto de entidades, entón debe ser vista como un proceso en constante construción e reconfiguración. Haraway, por exemplo, introduce o concepto de naturocultura para destacar que o que consideramos natural está inextricablemente ligado a dinámicas sociais, tecnolóxicas e culturais. Así, a natureza non é algo puramente biolóxico ou bióticamente determinado, senón un campo performativo no que participan numerosos actores, humanos e non humanos, biolóxicos e tecnolóxicos. Esta perspectiva nos conduce tamén a afirmar que os corpos non son entidades puramente biolóxicas, senón ensamblaxes tecnonaturais. Para Haraway, as entidades son híbridas, mesturas de múltiples elementos, compostos, en algúns casos, cíborgs. A figura do cíborg ilustra así non só a mestura de bioloxía e tecnoloxía na nosa realidade, senón que tamén amosa como, no contexto do antropoceno, a humanidade se converteu, nesta clásica definición do antropoceno, nunha forza xeofísica que altera profundamente os ecosistemas e os ciclos bioxeoquímicos do planeta. Neste sentido, non cabe soster que exista un ser humano puro, ningún sistema biolóxico puro, xa que todos somos produtos de interaccións múltiples entre factores, dicía, biolóxicos, culturais e tecnolóxicos. Se todas as entidades son híbridas e emerxen das relacións que establecen, tamén resulta evidente que ningún proceso tecnolóxico é externo ou alleo á vida, senón que forma parte do mesmo tecido relacional que o configura. Por iso é obrigado a asumir que todas as entidades están condicionadas, en maior ou menor medida, pola acción de outras e, no caso do ser humano, pola súa propia actividade técnico-tecnolóxica.
Nese sentido, hai que ser consciente do xeito mediante o cal as infraestructuras tecnolóxicas, desde as redes eléctricas ata a inteligencia artificial, modifican tanto a nosa vida diaria como os sistemas ecolóxicos, participando tamén activamente na creación da realidade. En último termo, a idea de axencia distribuída conduce a unha concepción plana da realidade. No lugar de organizar as entidades en niveis de maior ou menor relevancia ontolóxica, a ontoloxía plana sostén que todas as entidades están no mesmo nivel existencial. De aí que sosteña que non existen entidades máis reais ou máis importantes que outras, senón que todas posúen o mesmo valor ontolóxico. E todas, mediante as súas accións e interaccións, contribúen, como sinalaba, á creación do mundo no que vivimos. Esta perspectiva, entre outros efectos, permite cuestionar a visión antropocéntrica que históricamente considerou ao ser humano como entidade dominante ou central no cosmos. Así, a ontoloxía plana é útil, moi útil, de feito, para revisar as ideas tradicionais sobre a existencia, pero tamén abre un camiño para unha crítica radical ao antropocentrismo que tan profundamente tense incrustado nas culturas occidentais dende a modernidade. Ben, a ontoloxía da entoación, que acabo de deliñar nos seus aspectos básicos, ofrece, penso, unha serie de elementos teóricos sólidos e útiles para articular unha proposta práctica correlativa a ela, capaz de fundamentar unha filosofía ecoloxista que responda á crise ambiental. Aínda que cumpriría para completala falar dos seus aspectos epistemolóxicos, estéticos, probablemente, agora, permitídeme que me salte estes ámbitos, sen duda serían fundamentais para desenvolver esta proposta que estou intentando explicar en todo o que dá dende un punto de vista teórico. Agora, voume centrar en identificar os principios prácticos fundamentais que se derivan desta comprensión relacional e dinámica da realidade, configurando así unha exposición sumaria dos fundamentos que conforman o que denomino unha ética nihilista da entoación. Partindo da asunción da ontoloxía plana a que acabo de aludir, esta ética anima, en primeiro termo, o dicía, ao abandono do prexuízo antropocentrista. En contraste, sostense unha posición post-antropocéntrica, que tenta ir máis alá das nocións tradicionais da moralidade para abordar os retos éticos que expón a interdependencia entre todas as formas de existencia, sexan estas humanas ou non. Este marco máis inclusivo debera habilitarnos para enfrontarnos a un dos problemas máis graves da nosa época, que agora parece que queda subordinado aos delirios de Donald Trump, que é o posible colapso ecolóxico vinculado á crise climática e a perda paulatina, e semella que inexorable, de biodiversidade. Agora ben, por que digo que esta ética é nihilista? Porque recoñece que as entidades, ou parte do feito de que as entidades non están completamente presentes, nin son completas nin unitarias, ou, como se adoita soster nas metafísicas da presenza, porque están aí a nosa disposición, a nosa man, ideas que foron hexemónicas no contexto da civilización moderna. Pola contra, as entidades, entendo, e como intentaba explicar anteriormente, hai que entendelas como conformadas por unha nada constitutiva, xa que están sempre abertas a outro. Sempre estamos incompletas, sempre estamos divididas e sempre están, ou somos, máis ben, vulnerables. As entidades están feitas de relación, os seres humanos estamos feitas de relacións e dependemos delas, e isto nos fai ao mesmo tempo fráxiles. Dito de outro modo, a realidade, as entidades que a conforman, non son sólidas nin pechadas, senón que nos atopamos, se atopan sempre nun estadio precario, inestable e sometido ao vaivén do que nos rodea. Isto pon de relevo, entón, non só o seu carácter relacional, senón tamén a súa necesidade de coidado constante.
Tendo en conta estes feitos, dende a praxe da entoación exíxese, en primeiro lugar, unha disposición orientada á atención e ao coidado. Talante que, repito, non só debe dirixirse aos seres humanos, senón que debe ampliarse tamén o conxunto das entidades que conforman a rede dinámica da existencia. Se ser e estar entre, entón ninguén pode abstraerse do que lle sucede ao outro, ou non deber abstraerse do que lle sucede ao outro. E isto por dous motivos fundamentais. Primeiro, porque, como xa dixen, non hai individualidades pechadas nin autosuficientes. As entidades sempre están atravesadas por outras. Son co-constituídas. Segundo, porque toda entidade remite a outras e depende delas. É dicir, necesita doutras para poder ser e manterse sendo. Existir implica, daquela, habitar un equilibrio inestable co que nos é interno e co que nos é externo. E ese equilibrio é frágil porque pode quebrarse facilmente dunha forma abrupta e moitas veces dun xeito inesperado. Por iso é preciso unha actitude de atención constante, unha disposición a coidar. O coidado, nese sentido, convértese nun principio ético fundamental. Hai que entendelo como unha vocación pola preocupación e polo interese por aquilo que nos co-constitúe. Como vedes, esta idea do coidado se afasta bastante da concepción tradicional mantida por Carol Gilligan. Coidar é estar atento a outro, deixar ser a outro, isto que tamén dicía moito en Mira Menos. Procurar que se manteñan, se reforcen e mesmo se multipliquen as relacións que fan posibles os vínculos positivos entre as entidades. E do mesmo xeito, procurar evitar, na medida do posible, aquelas interaccións que son destructivas e que debilitan os lazos compartidos. Este coidar, por tanto, implica e require o cultivo dunha especie de solidariedade ontolóxica que se proxecta no ámbito do moral. Segundo esta idea, deberíamos comprometernos, sempre que estea ao noso alcance, cunha ética da atención e do respeto cara ao outro co que compartimos existencia. Dende este punto de vista, o coidado ten dúas dimensións complementarias. Por unha banda, unha dimensión positiva, que apunta a posibilidade de proporcionar ás entidades aquelo que necesitan para manterse e medrar, e ao que volverei posteriormente. Por outra banda, unha dimensión defensiva, que se concreta no rexeitamento da súa destrucción ou explotación innecesaria sempre que existan alternativas viables a este comportamento. Compre subliñar que esta proposta non é teórica nin abstracta, ou agardo que non o sexa. De feito, maniféstase en prácticas ben concretas que afectan a múltiples ámbitos da nosa existencia e tamén da actividade non humana, así como as relacións que se establecen entre todos estes ámbitos. Para ilustralo, vou asinalar dous exemplos. O primeiro é o dos proxectos de restauración ecolóxica, como a recuperación dos arrecifes coralinos. Utilizo este exemplo porque o emprega literalmente Donna Haraway no último dos seus libros publicados. Ao restaurar un arrecife, non só se está coidando das especies mariñas que o habitan, non? Corais, peixes, crustáceos, senón que tamén se está a protexer a biodiversidade mariña no seu conxunto. Ademais, contribúese a mitigar a erosión das costas e a manter o equilibrio dos ecosistemas. O segundo exemplo é o da agricultura rexenerativa. Este tipo de agricultura prodúcese pensando non só na obtención de alimentos, senón tamén na saúde do chan, na preservación da biodiversidade e no secuestro do carbono. Este tipo de agricultura preocúpase pola terra, pero tamén polos microorganismos que habitan nela, polas plantas cultivadas, polos insectos polinizadores, todo iso mentre se aplican prácticas que contribúen a frear o quecemento global. Nestes dous casos, o coidado aparece como unha práctica efectiva, como unha acción concreta que articula a interdependencia ontolóxica, neste caso, nunha clave ética. Trátase, en definitiva, de responder á vulnerabilidade das entidades cunha disposición que non sexa de dominio nin de control, senón de escoita, de respeto e de responsabilidade compartida. Isto da escoita me leva noutros contextos e noutros textos a falar tamén dunha sorte de ecoloxismo hermenéutico que me parece tamén unha proposta interesante que, bueno, se podería desenvolver noutro momento. O segundo principio fundamental da ética da entoación é o compromiso coa redución da violencia.
antes falabas dun libro que levaba este título, entendendo, neste caso, por violencia, non só a agresión física directa, senón calquera acción que perturbe significativamente as relacións de interdependencia entre as entidades. Neste sentido, este principio chámanos a minorar e, se fose posible, erradicar as agresións innecesarias e a destrucción excedente das formas de vida e dos seus hábitats. A súa xustificación é dobre. En primeiro termo, dende un punto de vista moral, tal e como di, por exemplo, Judith Butler, pois a violencia innecesaria e inaceptable. En segundo termo, dende unha perspectiva ecoloxista, porque o frágil equilibrio que sostén a interdependencia das entidades significa que a desaparición ou a mingua drástica de algunha delas pode desencadear consecuencias imprevistas e daniñas para todas. Un exemplo claro disto é a desaparición das abellas en moitas rexións debido ao uso excesivo de pesticidas. Esta perda non só afecta as propias abellas, senón que, como sabemos, ameaza a polinización de cultivos enteiros, poñendo en risco a seguridade alimentaria humana e alterando os ecosistemas completos. Agora ben, o compromiso coa non violencia non supón nin podería supor unha abstención total de intervención humana, xa que, como calquera outra forma de vida, precisamos recursos do noso contorno para sobrevivir. Con todo, este principio si require, polo menos, unha reflexión constante sobre o impacto que teñen as nosas accións nas outras formas de existencia. Trataríase, entón, de actuar con conciencia, medindo as consecuencias e evitando danos innecesarios. Neste marco, cobran unha nova significación, unha nova importancia, valores como a mesura, a moderación ou a sobriedade. Os cales non só non pasan a ser só os trazos dun carácter xusto ou virtuoso, tal como defendían os filósofos helenistas, senón pasan a ser tamén ferramentas prácticas imprescindibles para unha conducta ética compatible cun mundo interdependente e vulnerable. Na práctica, este espírito conecta, agora sí, coa proposta do decrecemento, que propón desenvolver un estilo de vida máis contido, tanto a nivel individual como colectivo. Entón, non se trataría de rexeitar o progreso, senón de redefinilo e orientalo cara a formas de vida máis sustentables. As cales puidesen conseguir, como aspiración ou ideal último, pero sempre está ben aspirar cara a cousas que semella difíciles ou mesmo imposibles de conseguir, a armonía ecolóxica e o benestar compartido. Así, desde a nosa dieta cotiá ata as políticas enerxéticas globais, cada acción convértese nunha oportunidade para practicar esta ética da non violencia. Ben, en coherencia co exposto, a ética da entoación mantén como outro dos seus principios esenciais a crítica do especismo. Este concepto, acuñado por Richard Ryder, popularizado por Peter Singer, o que fai é impugnar a discriminación entre seres vivos baseada na súa pertenza a unha especie determinada, que tradicionalmente otorgou un valor moral superior aos intereses dos membros dunha especie, xeralmente a humana, fronte aos doutras. A crítica ao especismo conecta coa ontoloxía plana mencionada previamente. Esta, como se dicía, desmantela ou pretende facelo a xerarquía tradicional que sitúa o ser humano na cúspide da pirámide de existencia. No seu lugar, propón unha comprensión horizontal da realidade onde todas as entidades teñen relevancia e, de acordo ao dito anteriormente, participan na configuración da vida en común. Porén, compre aclarar que esta perspectiva non implica negar as diferenzas entre as entidades nin uniformizar as súas características. Non se trata de facer como se todas as entidades fosen iguais nin intercambiables, senón de recoñecer a importancia propia de cada unha e a súa capacidade para influir no equilibrio do todo. Agora ben, esta horizontalidade ontolóxica non debe confundirse cun igualitarismo absoluto en termos éticos ou de valor. A idea de que todas as formas de vida deben contar por igual en toda circunstancia pode parecer xusta en abstracto, pero na práctica pode levarnos a un bloqueo moral. É dicir, dificultaría a toma de decisións necesarias cando nos enfrontamos a dilemas éticos. A ética da entoación, por tanto, propón unha sorte de principio de equilibrio dinámico. Este
principio, recoñece o valor intrínseco de todas as entidades, pero tamén acepta a necesidade práctica de establecer distincións sempre xustificadas e argumentadas que nos permitan actuar con responsabilidade. Imaginemos, por exemplo, unha situación límite, un incendio nun edificio, onde unha persoa atopa atrapados a un neno pequeno e máis un can. A crítica do especismo nos obrigaría a recoñecer que a vida do can ten valor e non pode ser ignorada sen máis. Non obstante, nesta situación concreta, a ética da entoación, casi a un xeito aristotélico, permitiría e mesmo exixiría priorizar o rescate do neno tendo en conta a súa vulnerabilidade extrema e o impacto social afectivo da súa perda. Este exemplo mostra que a crítica ao especismo non implica eliminar toda a xerarquía de valores, senón reformulala, repensala. O que se demanda é que calquera decisión que priorice unhas vidas sobre outras, especificamente a da dos seres humanos sobre a das demais, sexa sempre tomada de maneira reflexiva, responsable, e non dende unha posición de supremacía humana inxustificada e acrítica. En resumo, o desafío ético que aquí se propón consiste en atopar un equilibrio que recoñeza a interdependencia radical das entidades sen caer nin no antropocentrismo excluinte nin no igualitarismo paralizante. En este punto onde a ética da entoación, creo, pode ofrecer unha guía valiosa para actuar con cuidado, con mesura e con responsabilidade nun mundo plural que recoñecemos que é interconectado e, repito, frágil. Ben, ata este momento nos centramos en principios éticos defensivos ou protectores, orientados á preservación do equilibrio medioambiental que sustenta a vida. Con todo, unha ética integral non pode quedar só nese nivel de conservación ou de contención do dano, senón que ten que asumir tamén unha dimensión activa, orientada ao desenvolvemento e expansión das capacidades das entidades. Isto implica algo moi importante: reforzar as conexións entre os seres e fomentar as interaccións que lles permiten medrar, relacionarse e transformarse positivamente. Neste sentido, a ética da entoación conecta directamente coa ética da diferenza, tal e como a formula Rossi Braidotti, quen sostén que vivir moralmente consiste literalmente en afectar e ser afectado. É dicir, en abrirse ao outro e deixar que o outro nos transforme, e á vez recoñecer que nós tamén actuamos e incidimos sobre os demais. Este proceso de afectación mutua é, segundo ela, segundo Braidotti, a base dunha potencia creativa que fai posible a ampliación das capacidades de todos os implicados. Así que non se trata só de protexer o que xa hai, senón de potenciar formas de ser novas que xorden precisamente do contacto co outro. Como di Braidotti, unha ética que transforme o mundo ten que apostar por relacións e interaccións que activen e alimenten os debires activos, que son aquelas formas de transformación que aumentan a nosa potencia e que ao mesmo tempo evitan dinámicas egoístas ou destructivas que reduzan tanto no plano individual como no colectivo. Para ilustrar esta dimensión activa, podemos considerar, por exemplo, a xestión dun bosque. Dende esta perspectiva, da perspectiva que estou a defender, non se trataría simplemente de preservalo no seu estado actual, senón de fomentar conexións que aumenten a biodiversidade e a resiliencia do ecosistema. Isto pode implicar accións como a reintroducción de especies nativas ou a creación de corredores ecolóxicos para facilitar o movimento da fauna. Ademais, colaborar coas comunidades locais para desenvolver prácticas sostibles asegura que tanto os humanos como o ecosistema do que forman parte poidan beneficiarse mutuamente destas interaccións. Outro exemplo que encaixa perfectamente con esta dimensión activa é o da agricultura. A transición que se está promovendo en moitos lugares dende os monocultivos industriais cara a modelos agroecolóxicos é un bo exemplo do que estou a falar. Nese cambio non só se busca evitar a degradación do chan ou a contaminación da auga, senón que se crean espazos nos que relacións entre plantas, animais, microorganismos e seres humanos son moito máis ricas, máis diversas e, polo tanto, tamén máis resilientes. Ademais desta dimensión activa, a ética da entoación defende unha relación baseada na responsabilidade, escrito así, por separado.
Un termo desenvolvido por Haraway e Karen Baraz para describir a capacidade de dar resposta, isto é o que significa literalmente responsabilidade, a capacidade, a habilidade para dar resposta a outro, fomentando precisamente vínculos positivos. Esta responsabilidade implica un debir con, por dicilo agora con Braidotti, un traballo conxunto no que as interaccións permiten a emerxencia de atributos mutuamente enriquecedores. Así que, ao final, o que está en xogo nesta ética non é só mitigar danos, non é só evitar o peor, senón que se trata tamén de fomentar activamente formas de rexeneración, de recuperación da vida compartida que sexan aspiracionalmente máis xustas, máis ricas e máis sostibles. Eu estou moito a favor das aspiracións de máximos, como vedes. Trátase, entón, de aprender a actuar con sabedoría, sí, pero tamén con compaixón e con coidado. E de facelo de xeito que poidamos, na medida do posible, contribuir á creación de mundos onde todas as formas de vida poidan florecer. Ben, en definitiva, ao asumir os principios de coidado, da non violencia, da crítica, do especismo e desta acción transformadora que acabamos de ver, a ética da entoación, ou se queremos por utilizar estes termos éticos, técnicos un pouco pretenciosos do título, esta ontoética nihilista da entoación, convídanos, esta proposta convídanos a algo máis que a mera preservación.Ínstanos a protexer o existente. E, de alguna maneira, de fomentar activamente estas novas formas de convivencia propoñendo un cambio relevante, un cambio mesmo radical na nosa maneira de estar no mundo, na nosa relación con aquilo que nos rodea. Un cambio, bueno, pues non sei, que quizáis sexa imprescindible para asegurar un futuro que poida ser verdadeiramente sostible e próspero para todas as formas de vida que habitamos neste planeta compartido. Nada, ata aquí o que tiña que dicirvos. Moitas grazas pola vosa atención. Moitísimas gracias, Brais. Abrimos agora o tempo de preguntas. Está por entre o público o micro. Se alguén quere plantexar algunha cuestión a Brais, pois podemos ordenadamente levantar a man e daremos vos uso de palabra. Temos por ali Alba, non? Perdón, vale, non. Hola, sí. Bueno, pois moitas gracias. Creo que é unha presentación moi importante e moi necesaria, non? Neste mundo que temos hoxe. Xa estou por darte como para afirmar a contra das minas de Doade e todo iso que falta fai. Pero, bueno, surxíame algunhas preguntas aquí como por xenerar máis relacións, non? Sobre todo. Estás falando moito da interdependencia, non? Que está no mundo budista pois moi estudiada, é casi a base do budismo, non? Toda a teoría da interdependencia. Entón me preguntaba porque algunha vez coa nova ciencia desta de interrelacións, teorías do bootstrap e todo eso, revisando un pouco sempre chego a algunhas conexións que algún destes persoas que escriben moito acerca destos temas teñen co budismo, non? Era se habías descoberto algunha destas conexións por aí, non? Que era interesante. E outras conexións que tamén me pregunto, porque estudando os traballos de ecofeminismo de Victoria Perales e de Alicia Puleo, pois tamén sembla que hai moitas conexións, non? Aquí co que estás a decir. Por último, dúas como reflexións que me gustaría que fixeras acerca do termo de sincronicidade, non? Porque creo que é importante neste mundo de interrelacións, non? Que cando se dan unhas interrelacións determinadas teñen máis peso que outras, e como o integras dentro desta teoría. E por último, creo que aquí
Claro, xa sei que daría para moito, non? Pero todo o proceso este de interrelación é moi interesante velo na perspectiva temporal, non? Porque iso, claro, empezamos a falar de interconexións e interdependencias, de onde vimos e a onde vamos, non? Entón era un poquinho eso solo. Gracias. Non sei se preferides que conteste agora, sí? Bueno, pois moitas gracias polas túas comentarios e reflexións. A verdade é que en relación ao primeiro que formulabas, non podo dicir que forme parte da miña investigación particular un achegamento á proposta que se formula dende o budismo ou dende o sintoísmo ou dende as religións orientais, se ben é certo que coñezo os seus principios básicos, os seus rudimentos, e son moi consciente de que ten un carácter completamente distinto á proposta que se orixina no que poderíamos chamar a civilización occidental e que este reclamo aos vínculos coa alteridade, incluso a disolución dos trazos fortes que definen o ego do ser humano, están xa moi presentes dentro destas tradicións espirituais e reflexivas. Nin tan sequera os autores dos que eu bebín principalmente recoñecen esta necesaria filiación. Eu sei que unha eiva ou unha precisión bibliográfica, se queres, ou unha referencia teórica a que habería que aludir. Noutros contextos onde desenvolvín un relatorio semellante, non só me comentaban dende esta vinculación coa tradición oriental, senón tamén co pensamento amerindio, que, probablemente sexa non o suficientemente atendido, mesmo rexeitado con esta especie de actitude de superioridade co que moitas veces os autores occidentais leron ou escoitaron o que tiñan que dicir outras tradicións, pero sí que me parece isto, me dá pé novamente dicir que, claro, esta é unha proposta, unha ontoloxía que se abre á diferenza, que se abre a manter relacións coas tradicións non atendidas, non escoitadas e por explorar. Pero a realidade é que mentiría se dixera que tiven un contacto directo con estas fontes que sinalas. E logo, por suposto, que o que dixen creo que podería ser suscrito ou podería case ter un vínculo directo coas propostas das autoras ecofeministas como as que citaches ou moitas outras. Non obstante, eu quería precisar que quizáis, ou polo menos do que eu coñezo delas, que quizáis sexa insuficiente, non atopei este interese tan explícito pola ontoloxía. O meu traballo, o que pasa é que eu entendo que a maneira de expoñelo agora foi un pouco abrupto, probablemente demasiado sintético, e habería moitas cousas que ampliar a maiores ou que explicitar cun maior nivel de rigor técnico. Me parece que é necesario profundar neste necesario vínculo que se produce entre a ontoloxía como base principal dende a cal repensar o ser, a nosa realidade, o noso lugar que ocupamos dentro del, e logo, a partir de aí, derivar estes principios que definirían a filosofía práctica. Eu pretendín facer un balance entre as propostas ontolóxicas e as éticas, pero a min, en realidade, o que me preocupa máis e o que lle dedico máis tempo é ao que sería a parte de ontoloxía. Entón, non sei, repito, non sei se é un déficit teórico meu, pero me dá que o ecosocialismo, o ecofeminismo ou o decrecentismo, que son correntes que citaba ao comezo do relatorio, dedican moito tempo e moito esforzo moi valioso, moitas veces tamén o análise estadístico, ao análise de situacións reais e vivenciais concretas, a formas de actuar explícitas para contestar a catástrofe medioambiental que se albisca, pero me parece que este traballo
teórico ontolóxico ás veces é un pouco mellorable. Entón, por eso, quizáis, bueno, me separo un pouco nese contexto, pero recoñecendo, evidentemente, a valía e importancia do traballo de todas estas pensadoras. Lo que comentabas da sincronización, pois eu durante bastante tempo pensei se utilizar en vez de entoación outro tipo de categorías que podían representar igualmente esta idea que estaba a considerar, sí, sintonía, sincronización, entoación, porque en realidade, en último termo, o que eu quero darlle valor tampouco é algo que sexa ni moito menos original. Hai toda unha tradición teórica que xa fala destes arranxos e destes composicións fragmentarias e equilibradas. Toda a tradición de Leuciana bebe deste feito. Pero a mí me interesaba, sobre todo, sinalar ou enfatizar ese carácter híbrido, composto, case cíbor, por utilizar este termo que é moi interesante, que está, creo que, bastante mal entendido, mal utilizado no debate actual. Me interesaba sinalar ese feito, ese carácter composto, hibridado das entidades. E non sei se respondín a todo o que... Perdón? Bueno, se preguntas en relación a en que noción de temporalidade se inscribe esta proposta teórica que pretendín defender, pois, dende logo, non unha noción progresiva ou cronolóxica da temporalidade. Esta proposta non implica un avance, nin unha mellora, nin un ir alén do anterior que pretenda superalo, porque, bueno, eso me parece que é un erro das propostas dialécticas e das metafísicas da presenza, que precisamente é necesario non caer nos seus defectos, e queres o que se pretende é partir do que xa está dado e a partir de aí, como diría, retorcer ou sanar ou curar aquelo que efectivamente estamos vivindo. Entón, eu me sinto moito máis cómodo sempre no marco dunha concepción máis problemática da temporalidade, que case remitiría a unha sorte de tempo cíclico, pero, bueno, isto nos levaría a un debate un pouco máis complexo que non sei se paga a pena ter agora. Poño as gafas para ver, porque logo contesto a cegas. Gracias. Bueno, antes de nada, quero darche as gracias, Brais, por o discurso. A mí sorprendeume porque eu eduqueime na filosofía perenne, e o sentido do nihilismo era o que expuxeches tú nos dous primeiros conceptos. Este terceiro do nihilismo como carencia de ser, bueno, eu estudei na ligada á mística e á religión, a Juan de la Cruz, na relación entre todo e la nada, o absoluto e o dependiente. Ben, pois moitas gracias, porque aunque a nivel intuitivo estou de acordo con esta teoría, a nivel académico, pois, desconocía bastante. Lóxicamente, isto lévanos a plantear unha ética de situación. O sea, cada ser solo pode actuar no medio no que vive. Entonces, isto, como é lóxico, lévanos a un pouco a estar na antítesis do cosmopaletismo e poñernos na situación de Celulosas e de Alteri, que son, digamos, o símbolo desta agresividade ao medio e a todo isto. Entón, quixera pedirche, pois, que dixeras algo ao respecto. Bueno, moitas gracias pola comentario, pola pregunta que sinalas. Eu diría que se logrei, o que pasa é que eu recoñezo que non dediquei demasiado tempo a explicar en que medida esta
esta proposta é nihilista por un pouco de carencia de tempo ou en previsión de que puidera poder expor todo o que quería sinalar. Claro, eu o nihilismo parto, sobre todo, eu uso un batimiano, en realidade. Entón, a miña perspectiva de case de ler a tradición filosófica tanto actual como pasada parte dos anteollos de Bátimo. El utiliza, que en realidad é un heideggeriano, por lo tanto, pues, no fondo soy un heideggeriano. E aquí a categoría de nihilismo, claro, hai que entendela fundamentalmente, en primeiro lugar, dende a noción de finitude, de esos excesos do pensamento moderno occidental, do que se deriva, pois, isto que falaba ao comezo, non só as teorías ético e políticas hexemónicas, senón o sistema económico predominante que leva a unha serie de efectos bastante desagradables que sufrimos todas, senón tamén a noción de nihilismo. Isto me gusta moito, parte da idea da aletheia, entendida como ese xogo constante, ineludible e inextricable entre ausencia e presencia, de tal maneira que as cousas, cando se presentan, desaparecen e na medida en que se ocultan teñen algún tipo de presencia que nos reclama, e aí se pode falar tanto do misterio como desa ansia continua por intentar desvelar como son as cousas. E, por outra banda, nos reclama a ser conscientes de que somos seres fragmentarios, incompletos, divididos e agora sí relacionais no sentido que eu estaba intentando defender neste relatorio. E como seres finitos, e como seres fragmentarios, e como seres limitados, claro, en realidade as nosas preocupacións teñen que ser moi amplas, moi ambiciosas. En último termo, eu expuxen algunhas ideas que son tremendamente ambiciosas, en ese sentido, pois, bastante irrealizables se nos vamos ao límite ao que aspiran, pero fundamentalmente o que deberamos de preocuparnos é, claro, do próximo, do cercano, do que nos atinxe, do que sabemos que nos vai afectar dunha maneira directa. Antes aludín a uns xeitos de artellar a agricultura, tamén a cuestións como a dieta, pero, claro, temos problemas sociais moi inmediatos e de tan gran impacto como é a pretensión de instalar esta macrocelulosa no corazón de Galicia. Eu non sei se debira dicir, pero, eu falaba antes con Delmiro Rocha, que está aquí, un amigo meu, un gran filósofo, por outra banda, de que o gran problema de Pontevedra xa é a celulosa que hai. Para min, Audasa e Ence son os máis grandes problemas ecolóxicos de Galicia. Claro, Altri, sen dúbida, eventualmente podería ser outro. Que podo dicir? Que debemos enfrontarnos con todas as nosas forzas a que se implante esta planta celulosa en Galicia. Sí. Aquí. Ahora, Brais, moitas grazas pola palestra. Apuntar simplemente o que falou antes, que para mí unha obra moi interesante dentro deste pensamento é a obra de Viveiros de Castro, tamén relacionada co que dicías, de Boradanowski, co que dicías do pensamento amerindio, e que temos a sorte de que está escrita en galego de xeito orixinal, e, polo tanto, unha das obras para mí máis relevantes dentro deste campo de pensamento está escrita en galego, e penso que é algo que ten que ser posto máis de relevancia do que se pode e que é moi interesante. Eu quería preguntar pola relación que ti ves entre este tipo de pensamento estas posicións coas posicións de Hannah Arendt.
que dende o punto de vista de que Hannah Arendt pois concibe o humano como a condición humana como unha condición de ao mesmo tempo de individualidade e dependencia que coexisten no mesmo momento e que, dende o meu punto de vista, pois foi unha pensadora moi pouco entendida ou moi adiantada ao seu tempo porque traballaba con categorías que xustamente non permitían ser entendidas dende as ontoloxías e epistemoloxías máis clásicas. Isto é a miña primeira pregunta e a segunda está máis ligada co que tratabas da violencia, que foi algo que tratou tamén moito Arendt, con totalitarismo, etc., porque creo que o tema máis interesante ao respecto deste tipo de pensamento é moitas veces moi mal entendido. Eu escoitei moitas veces a Donna Haraway decir que ela non propón unha filosofía de ositos rosas que se abrazan, falar de que ela considera que o aborto é un asesinato, pero ao mesmo tempo defende o aborto polo aumento das posibilidades que existe, ou que defende que os inuits poidan cazar focas, e se coñecese Galiza, pois defendería moitas cousas que probablemente deste punto de vista intuitivamente tendense a pelexar contra elo, ou Bruno Latour acaba traballando con ideas de Carl Smith para funcionar, para tratar de facer as súas últimas propostas. Entón, esas dúas cousas, se tes pensado e tes visto a relación con Arendt e dúas de como ves estas últimas propostas e como ves esta relación coa violencia dos autores centrais deste pensamento. Moitas gracias. Pois a verdade é que estou pensando que Ana Area, que é especialista en Arendt, probablemente puidera dar unha resposta moito máis axeitada do que podo dar eu. Interésame moito ese vínculo entre acción e positividade capacidade de crear, non que define en certa maneira ao suxeito dende a perspectiva de Arendt, pero ao mesmo tempo ese vínculo necesario que nos mantén ligado a outros. E compre dicir que probablemente pois sexa a primeira pensadora cunha capacidade de difundir o seu pensamento dun xeito amplo que defende dunha maneira taxativa e ineludible esta idea. Eu o vexo tamén dentro dese xogo de presencia a ausencia que sinalaba antes, me parece que está retomando o motivo que tamén se aludía anteriormente con esta noción. Non obstante, eu creo que a diferenza de este conxunto de pensadores, maioritariamente pensadoras que estiven nos que me baseei para defender esta proposta, creo que Arendt aínda está un pouco marcada polo, digamos, humanismo ou antropocentrismo que será hexemónico e indiscutido no contexto onde ela desenvolvía a súa obra. Eu creo que se probablemente Arendt escribise hoxe, me mantería unha concepción moito máis cercana aos postulados poshumanistas que de alguna maneira cabe inscribir a todo este conxunto de pensadores dos que falei. Entón, me parece que unha referencia, por suposto, sempre útil, te aludías tamén a Smith, pero eu creo que a tradición filosófica en xeral nos ofrece sempre referentes teóricos moi importantes nos que apoiarnos, eu non pode desbotalos dunha maneira tan alixeira, e dende logo todos estes pensadores non o fan, senón que recollen toda este conxunto de pensamentos. Gustoume moita referencia que fixeches a Viveiros de Castro, porque é un autor tremendamente interesante e creo que non o suficientemente lido e que tamén debería ter citado de alguna maneira dentro desta proposta, aínda que, bueno, pues, digamos que dentro deste collage que intentei trazar, pues, igual gustábame un pouco máis introducir as súas ideas. En relación a
a violencia, a ver, eu creo que evidentemente non debemos de ser inxenuos, aceptar ou interiorizar un principio absoluto da non violencia en toda circunstancia, porque eso, entre outras cousas, sería completamente irrealizable. Eu estou bastante de acordo cos postulados de Judith Butler, que non sei se o último libro publica, ou polo menos o último libro creo que traducido ao castelán, que trata precisamente sobre esta cuestión, intenta pois un poquinho separar o que é a violencia excedente, se se quere, da violencia que é necesario manter, sobre todo a nivel defensivo, para protexerse, salvaguardarse ou reaccionar ante agresións externas. E logo, porque, como tamén intentaba sinalar no relatorio, o ser humano non pode non incidir no contexto no que vive. Unha incidencia, sempre unha intrusión. Evidentemente, como calquer ser vivo, necesitamos nutrientes, necesitamos alimentarnos, necesitamos obter os recursos que necesitamos para satisfacernos, pero, novamente, volvo a utilizar esta categoría de excedente para, bueno, en primeiro lugar, facer un chamado a tipos de prácticas sobrantes que poderíamos aminorar ou reducir e que conducen a violentación innecesaria de entidades, ou tamén no marco das nosas propias relacións sociais. Entón, a ver, hai que manter, eu creo que unha noción sensata e flexible do que pode significar unha violencia inaceptable en según que contextos. Pero vaya, non somos seres puros nin ánxeles que flotamos no espacio. Entón, claro, as nosas relacións, as nosas accións moitas veces implican unha agresión, diría eu, inevitable. Pero a partir de aí, compre ter elaborar un traballo reflexivo, analítico, de onde nos estamos excedendo ou onde poderíamos reducir ese comportamento intrusivo. Hola, boa tarde. Gracias polo relatorio, que me pareceu moi interesante. Ahora que desconocía, bueno, conocía o teu libro Transhumanismos, ¿no? Pero, que creo que teu, ¿no? O libro. Pero non conocía este libro que presentabas de Vir a Menos. Mentras facías o relatorio, lembreime de cando introducías, non, a idea de unha pinga de nada, non? Que para contemplar a idea de suxeito e das entidades en xeral. A súa fragilidade e demais. Lembreime do título do libro de Cicé, que menos que nada, non? E lembreime tamén que, bueno, ainda que esa nada ali é identificada con un suxeito de inconsciente, hai unha parte, non, desta escola de Ljubljana, de Cicé, que outros, non, Alan Kazupancic e demais, que dialogan ca ontoloxía orientada a obxetos, é dicir, ca esta ontoloxía horizontal ou plana que presentabas, e dialogan desde un punto de vista crítico, o sea, tomando como unha valía, que lles parece moi interesante a proposta, pero que anula ou que deixa de lado na crítica ao antropocentrismo a idea mesma de suxeito, o suxeito do inconsciente que les defenden dende Freud, claro, dende a psicoanálise. En fin, a partir de aí, non sei se podes elaborar algunha reflexión sobre esa crítica que se lle fai desde esta proposta de CICEC, non? A esta ontoloxía horizontal, na medida en que eles pensan que fenómenos como a guerra ou a loucura, o sexo mesmo, ten que ser explicados dentro do suxeito, que é un elemento que dentro da ontoloxía horizontal pois queda como, digamos, claro, de alguma maneira deixado de lado, non? Eles insisten en que ten que ocupar un papel central. Bueno, pues non sei se... Sí, sí. Bueno, en primeiro lugar, este libro de Vir a Menos é que non é unha pena que non se coñeza o meu libro, senón unha pena que non se coñeza máis editorial, que é a Xóusere, que é unha editorial pequeniña galega que publica varios libros de filosofía
isto non é algo tan habitual que haxe xente en Galicia que aposte por publicar libros en galego, moito menos de filosofía galega, escrita en galego. Entón, a editorial eu la recomendo que lle botedes un ollo ao catálogo. E logo que comentas, pois abre un debate, non, a mí me parece ni moito menos superficial, me parece tremendamente interesante. Eu non apelei á ontoloxía orientada a obxetos, pero vexo que ti observaches que mantén algún vínculo con esta proposta. É certo que Tim Morton, diríamos que o filósofo ecoloxista da ontoloxía orientada a obxetos, que ten a Graham Harman como ao seu principal representante. E o que fai Harman, de alguma maneira tamén asume Morton, aínda que dunha forma distinta, é intentar convertir ao ser humano nun obxeto máis entre outros obxetos. É dicir, os seres humanos somos un tipo de entidade como calquer outra que forma parte da realidade, non que constitúe o núcleo neurálxico do real, nin dende o punto de vista ontolóxico ocupa unha posición de preeminencia, está na cúspide e, polo tanto, merece unha maior atención e recoñecemento. E, nese sentido, a mí me parece interesante, ainda que eu creo que Harman podería perfectamente terlle chamado ontoloxía orientada aos suxeitos, no sentido en que da igual que lle chamemos as entidades obxetos ou suxeitos. A cuestión é que vexamos que o ser humano está dentro dun conxunto aberto moito maior e que non pode pensar todas as súas accións dende a satisfacción dos seus intereses. De acordo? De feito, Latour, que é alguén con quen discute moito Harman, probablemente falaría de suxeitos na medida en que todos teñen capacidade de axencia. Entón, en realidade aquí non importa tanto o xogo conceptual que nos estamos empregando, senón as implicacións que están detrás desta nova categorización da realidade. Claro, a psicanálise lacaniana e a proposta de Zizek, que ten, como prácticamente todos os pensadores, pois un gran valor en según que aspectos, en outros é un pouquiño máis discutible. Claro, dende a perspectiva deste conxunto de pensadores e pensadoras ás que aludín, dirían que é un antropocentrista. Claro, é que se preocupa dos asuntos humanos, das cuestións humanas, da psique humana, da forma de actuar humana, e, pois, a política nesta especie de xogo moitas veces delirante e absurdo na cal estamos. E este conxunto de pensadores pensa que a ontoloxía non só debe quedarse neste aspecto. Isto sería unha perspectiva un pouco reducida, lexítima, completamente, pero un pouco reducida se o que estamos intentando desenvolver é esta disciplina filosófica, que debe de abrirse ao análise de outro tipo de entidades da cales estaban ocupando únicamente as ciencias naturais ou a física. Entón, estes novos ontólogas, se me permiten, o que intentan é recuperar un pouco da terra perdida que as ciencias positivas lle arrebataran a filosofía. É dicir, que esta tamén ten moito que dicir en relación ao conxunto de elementos que conforman o real. Entón, nesta especie de xogo académico, todas as propostas que se poden desenvolver dentro da psicanálise, dos motivos polos cales os seres humanos entramos en conflicto e nos relacionamos a través de relacións bélicas, pois son relevantes, son importantes, claro que hai que dedicarlles tempo, pero a ontoloxía non pode quedarse únicamente dentro desta cuestión, senón que ten que ter unhas miras máis amplas.
É isto. Grazas. Pois eu estaba pensando nesa frase que escoitei de unha pinga de nada tamén. Chamoume a atención a dimensión da escoita. Entón, me parece que para escoitar, a miña intervención é un pouco allea á filosofía, porque non é a miña especialidade, pero me parece que para escoitar, escoitar o outro, a dimensión subxetiva, hai que partir dun non saber, porque senón, para que queremos escoitar? Algo, a escoita me parece que introduce de alguna maneira esa pinga de nada. Entón, como, precisamente, me parece que ten algo de relación co que se falaba antes, como introducir a dimensión da escoita nunha concepción do mundo que non atenda as especies. É dicir, porque parece que a escoita estea relacionada coa cuestión da linguaxe, non? Non vou seguir, non sei se podes contestar algo co que dixo. Non, sí. Novamente, pois, estades dando moito no clavo en cuestións que son moi interesantes de tratar e que, de feito, algunha vez teño dialogado con algún compañeiro sobre, cando falamos sobre estas cuestións, porque en realidade é moi difícil, cando se fala de posantropocentrismo e de poshumanismo, isto é moi difícil facelo. Incluso dende a tradición hermenéutica que pon no núcleo central da investigación filosófica a linguaxe, se critica que sí, que moi ben, dende un punto de vista puramente abstracto, pero en último termo, os que facemos filosofía, facemos ciencias, facemos arte, utilizamos a linguaxe, facemos prácticas, intentamos comprender a realidade das cousas, somos os seres humanos. Por moito que intentemos abrirnos ao outro e intentemos non priorizar as nosas necesidades sobre a das outras, sempre é un xesto humano que se inscribe no marco das prácticas humanas. Entón, se se quere, sería un humanismo menos arrogante ou menos impositivo, pero ao final é moi difícil que non permanecer dentro desta especie de burbulla que os autores os novos realistas, que sempre hai un montón de novos no contexto da filosofía, lle chaman o correlacionismo, e como non podemos sair do correlacionismo. Isto é un debate tremendamente interesante. Eu non teño nin idea de se pode resolver, e moito menos se eu podo resolvelo. Non obstante, esta xente, fundamentalmente Latour, fai un exercicio moi forte no contexto das súas obras por intentar atender a mensaxe que nos chega de outras entidades que non son humanas. El diría literalmente que as outras entidades falan. E o seu falar é as accións que realizan e os efectos que teñen. Porque están expresando a súa forma máis íntima de ser, aquelo polo cal nos temos noticia deles. Polo tanto, hai unha escoita, porque somos conscientes de que fan, como nos influen, como nos condicionan, como nos permiten ou nos limitan, e isto, de alguma maneira, nos o verbalizamos coa nosa forma lingüística particular, que é a simbólica. Pero podemos manter unha relación lingüística case coas outras entidades. Xa digo, observando as accións e os efectos, intentando seguir o trazado desa rede que nos interconecta. E a rede, en último termo, é activa, é esencial. De feito, el fala, ten un libro moi famoso e moi interesante, que é A democracia dos obxetos, Políticas da natureza, chamase, A democracia dos obxetos, é de outro, de Levi Bryant, que está na esfera da ontoloxía orientada aos obxetos da que falábamos antes. As políticas da natureza, onde intenta sinalar que, ata agora o ser humano se enfrascou nas súas disputas sociais particulares, excluindo aos non humanos
dos seus dilemas, das súas disputas, das súas argumentacións, e xa é hora, sobre todo no contexto da crise climática, de introducir no debate político tamén aquelo que os non humanos nos teñen que decir. Esta especie de parlamento das cousas, a verdade é que é unha idea, eu creo que non moi potente, ou que nos fai un pouco reflexionar sobre o tipo de relacións que mantemos coas cousas. Eu creo que calquer obxecto moi humilde nos fala, non? Agora ben, é unha cuestión interpretativa puramente humana aquilo que nos di ou estamos atendendo verdadeiramente a súa mensaxe? Iso creo que é unha pregunta que creo que é moi difícil responder, ou eu non me atrevo a darlle resposta. Ola, moitas gracias pola tua intervención. E eu quería reseñar un par de asuntos. O primeiro é que estamos falando sobre a nada e sae unha antoloxía. Eu creo que é oxímoron. O sea, se estamos falando da nada, estamos falando do que non hai, do que Parménides chamaba non ser. Entón, por aí sería ese punto de rectificación. Depois, falaban aí de Lourizán e de Alteri. Eu quería mencionar respecto deso que o ouro que había en Galicia pois sigue estando a veces aí e que o eucalipto señala nas súas follas a presencia de vetas e de menas de ouro. Entón, habería esa doble lectura entre a celulosa e o ouro que se encontra señalado polos eucaliptos dos bosques. Que máis? Despois, en canto ao suxeito e a subxectividade, evidentemente a ciencia elimina o suxeito, pero a filosofía prepondera o suxeito nela. Entón, esa construcción do suxeito a partir da nada primixenia sería un punto a explorar. Eu creo que exploras bastante coa tua intervención, pero volves a entrar na ontoloxía deixando esa nada primixenia abandonada cunha pinga que te parece suficiente. Entón, hai un punto. Despois, hablas dos non vivos, da vida dos inorgánicos, da materialidade, en sentido de que te das unha esencia a materiales inorgánicos. Eu creo aí que estás evocando un hilozoísmo, un animismo que retorna a vellos tempos. Habería moito que matizar aí. E nada máis, gracias. Moitas gracias polos comentarios. Pois, a ver, eu, se me permites, diría que o que eu utilizo é unha noción nihilista da nada. É dicir, é unha noción non forte da nada. A idea da nada absoluta me parece moi interesante para desenvolvela dende un punto de vista teórico, e ten tido uns desenvolvementos tremendamente productivos e que poden resultar interesantes en segundo que niveis, pero eu non estou aludindo a esta categoría. Cando eu utilizo, digo pinga de nada, me refiro precisamente a que recoñezamos ou se compre, que paga a pena intentar reflexionar sobre esa extensión da noción de completude, totalidade, unidade, coherencia interna total, que é como se ten definido históricamente a noción de suxeito. Entón eu o que rechamaría, se queres, xa que falei antes de Bátimo, podría dicir que esta noción que estou a defender podería perfectamente definirse como un suxeito débil, incompleto, precario, vulnerable, aberto a outro, co-construído por parte das influenzas biolóxicas, sociais e tecnolóxicas, e isto
me parece que é suficiente para falar dunha sorte de nihilismo como algo constitutivo da nosa identidade. Entón, eu o que pretendo de alguma maneira é desfondar esa idea de fundamento, de primeiro principio, de unha estrutura estable que está na base da noción de suxeito moderna e que, entre outras cousas, pois permitiu que o ser humano se elevara a unha posición central en relación ao resto de entidades e tamén favoreceu que unha certa noción canónica do ser humano auténtico se impuxera sobre aquelas formas de existencia que se consideraban enfermas ou degeneradas. Entón, pareceme que é unha noción que é interesante utilizar. Se ven, claro, se falamos en termos absolutos de ser e nada, falamos no marco do debate da filosofía, primeira filosofía grega, pois claro, encontramos contradición, sobre todo se nos movemos no marco das lóxicas binarias. E logo, sinalabas que a perspectiva que propoño pode ser encadrada dentro dunha sorte de ilozoísmo ou animismo, pois non creo que se sea necesario utilizar aquí a ánima ou a psique tal como foi entendida na tradición ou dentro do marco conceptual hexemónico. Eu diría que a materia vole, se transforma. Isto é creo que indiscutible dende os principios da física actual. Antes dicía que Barad se sostén en Niels Bohr, Barad fai un desenvolvemento bastante potente dos fundamentos da mecánica cuántica aos que está aludindo para sinalar que a materia efectivamente ten axencia a nivel micro. Pero logo, ademais, ten axencia. É dicir, ten capacidade para actuar, ten capacidade para incidir nas nosas vidas e nas vidas das outras entidades. Máis alá de que, non sei, a Terra se poida considerar máis ou menos fértil, pero non a súa orografía, a súa composición, o feito de, non sei, estar máis seca ou máis húmida, eso ten consecuencias nas outras entidades que se atopan con ela. Se a isto lle queremos chamar vivo ou non, bueno, pois dependerá da categoría conceptual que pretendamos defender. Hai outra pensadora que non citei, que é Jane Bennett, que fala de materia vibrante, e ela chega a falar, sí, de materia viva. Non sei, habería que reflectir un pouco máis de se estas son as categorías adecuadas, pero que ten capacidade esencial, que é activa e que conforma a realidade na que nos situamos, eu penso que isto é difícil de rebater, ou polo menos dentro das coordenadas teóricas que estou a defender. E logo o dos eucaliptos e o douro, a verdade é que non sei. Non sei moi ben tampouco ao que te referías, pero non sei. Hola, nada, desde unha sintonía total, vamos, co que defendes a ontoloxía da diferencia, das realidades interdependentes, da interconexións, todo eso me parece fantástico. Vou a decir algo que, digamos, para poñer un pouco de pero, digamos, que transmite unha certa visión un pouco angélica, non? E que penso que as entidades, aparte de estar constituídas polas interconexións, as interdependencias e as alteridades, as realidades tamén están constituídas por conflictos, por rupturas, por disimetrías, por imposicións, dicir, por todo tipo de negatividades que forman parte tamén do real, non? Entón, hai algo que, digamos, que falta un pouco, me parece, nesa ontoloxía, ese aspecto, digamos, do negativo e da ruptura, non? E
claro, se trasladamos isto ao plano ético e político, claro, pois é o que se fala aquí, bueno, a Altri, todo este rollo, bueno, pois é o tema da violencia que se mencionou tamén, que o tema do poder, claro, é dicir, esta ontoloxía, como facer unha política da diferencia, non? Aí está a cuestión. O poder, como se explica o feito de que unhas realidades se impoñen a outras, desde esta visión, digamos, da interdependencia, interconexión. O poder é algo tamén a considerar, a explicar, a combatir ou non. Bueno, hai outra, porque falas dunha onto ética e perfecto, pero e onde está a política, non? Bueno, obviamente non vas a falar de todo, xa dixeches que hai cousas que quedan fora. No plano ético, pois, me parece moi ben tamén, ao final, o valor que queda é un pouco a autocontención, a moderación, a mesura, que me parece perfecto, pero que non deixa de ser un valor clásico. É dicir, que non temos que ter medo tamén de coincidir cos helenistas, co animismo, co budismo, ou con San Juan de la Cruz, como se dixo aquí. Bueno, é dicir, son elementos que a veces afastamos como parte dunha tradición que queremos superar, pero que o malo está nesa tradición que fixo un uso deses elementos, pero non neses elementos mesmos, que seguramente tiñan unha visión cercana ao que pode ser hoxe a última física ou a mecánica cuántica. É dicir, que no fondo, a mellor, non está tan lonxe a mecánica cuántica do hilozoísmo primitivo. Evidentemente, hai outros coñecementos polo medio. Bueno, entón, resumindo, a cuestión do poder, non? A cuestión da negatividade, a cuestión das realidades que se impoñen, e como podemos articular un pouquiño ontolóxicamente esta cuestión, non? Pois vou deixar porque senón isto se desborda moito. Gracias. Nada, de novo, gracias por la intervención, por la pregunta. Claro, hai moitísimas cousas que vería que desenvolver a maiores. Bueno, xa comentei, quizáis xa poñéndome a venda antes da ferida, pois que hai moitos aspectos que vería que ampliar para que isto que estou a dicir tivese unha articulación todo o completa e coherente que é necesario para que teña un valor académico, pois xa dun rigor aceptable. Claro, que sinalas, pois, novamente, pois, como en todas as vosas intervencións, é moi pertinente. Claro, non, que se recoñeza que hai relacións entre as cousas e que as cousas teñen asencia non implica que non haxa conflicto, por suposto que hai conflicto e imposicións, desequilibrios, e de feito, bueno, pois, desto parte o recoñecemento de que as entidades son vulnerables, precarias, fráxiles, porque, claro, estamos sometidas a condicións cambiantes que poden ser desfavorables para o mantemento da vida a nivel xeral, a nivel ontolóxico, por dicirlo en termos maximalistas, ou a experimentar sufrimento, dolor, carestía ou precariedade nas nosas vidas específicas. Entón, por suposto que hai estas disimetrías nas relacións entre as entidades. Non obstante, claro, eu dicía que había como unha parte defensiva e outra parte positiva do que se trata dunha maneira aspiracional, quizáis un pouco insenua, porque non dicilo, de xerar unhas condicións existenciais que poidan favorecer o mantemento do frágil equilibrio existente e, se é posible, intentar potenciar as relacións e os vínculos afectivos que se producen entre as entidades. E logo, claro, o plano das relacións de poder nos leva ao ámbito do estritamente humano, que eu, bueno, pois, dunha maneira un pouco voluntaria, quería deixar un pouco aparte no contexto do relatorio, pero que evidentemente é central a hora de articular as nosas formas de vida e as nosas formas de organización social. Pero se eu tivera que dicir un programa, un proxecto político, realista, que encara estas cuestións xa a nivel de dicir explícitamente que temos que facer, eu diría o decrecentismo. O decrecentismo ten un proxecto non só ético, senón político moi claro.
cunha serie de puntos perfectamente definidos e perfectamente factibles e realistas que poden desenvolverse a partires de mañá se verdadeiramente se quere facer un xiro civilizatorio cara a unha forma de organizarnos política e económicamente máis hostibles. Así que, en realidade, non era tampouco este o sentido deste relatorio, pero, vaya, poderíamos ver que case como un decálogo de prácticas políticas concretas a realizar. Eu síntome bastante identificado neste nivel coas súas propostas, non? Hai grandes autores, Latouche, o máis coñecido Taibo, é un referente tremendamente importante, Jorge Richman, outro autor, eles van a Alicia Puleo, que antes se comentou e que estivo aquí o ano pasado, eles van ao concreto e ao explícito, a políticas perfectamente realizables. Entón, eu creo que se poden complementar estes xogos teóricos, ontolóxicos, con estas prácticas sociopolíticas máis específicas. Bueno, pois, se non hai máis preguntas, se houvese, teria que ser moi breve, brevísima, pero se non hai máis preguntas, pois nada, pois sí que hai unha pregunta. Ou non hai máis? Ah, vale, pensei que terías para ir a buscar a voz. Vale, pois nada, moitísimas gracias, Brais Arribas, a verdade que foi fantástica a túa apertura a novas maneiras de, bueno, ver este nihilismo. Quedades convocados ás 8 da tarde para a ponencia de Laura López Andrade. Ai, deixademe ver o apelido, que esperada que se me foi agora. Ai. Laura Martín López Andrade. Dende a psiquiatría, pois, bueno, ofrecerá unha proposta ben interesante. Vémonos, polo tanto, ás 8 aquí. De novo. Moitas gracias, Brais. Moitas gracias.